O delegado territorial da Xunta na provincia da Coruña, Ovidio Rodeiro, trasladou o seu agradecemento ao persoal do Servizo de Axuda no Fogar, que está a desenvolver unha extraordinaria labor durante esta crise. O responsable provincial mantivo un encontro por videoconferencia con traballadores do servizo de distintos concellos, entre eles Ribeira. Compre destacar que dende o inicio da crise a Xunta reforzou este servizo incrementando o número de horas asignadas a cada concello. Concretamente, o Barbanza experimentou un aumento de 20.110 novas horas de cuidado a domicilio, o que permitiu incorporar a novos usuarios que precisan asistencia a raíz da situación de confinamento. Neste momento, os concellos da Bisbarra dispoñen dun total de 385.124 horas, o que supón un investimento próximo aos 3,7 millóns de euros. Como criterio de reparto, a Xunta prioriza os casos máis urxentes detectados polo programa de asignación de recursos, así como as persoas usuarias dos centros de día que non dispoñen deste servizo dende que se decretou o estado de alarma, posto que permanecen pechados. Este servizo enmárcase no Plan Social de Contingencia, do que tamén forman parte medidas como o teléfono social para acompañamento e atención psicolóxica, o seguimento telefónico aos usuarios dos centros ocupacionais ou o reparto de comida a domicilio. Non só prestan atención aos maiores, senón tamén que se inclúen neste plan axudas económicas para os nenos beneficiarios de bolsas de comedor escolar.